boas tardes a todos. A cidadanía aquí concentrada denunciamos a injusticia do peche do consultorio médico da Graña desde o xoves día 1, onde o Sergas desenvolvía a prestación de asistencia sanitaria aos veciños e veciñas da Graña, Brión, San Felipe e parte da Cabana, dende 1940, con médico e enfermeira a unha poboación de perto de 800 usuarios, cun porcentaxe dun 35% de maiores de 65 anos, con patoloxías e enfermedades asociadas ás persoas con avanzada idade, que leva aparellada unha mobilidade reducida. Ademais, cunha dispersión onde moitos núcleos de poboación non teñen acceso a transporte público axeitado. Exiximos as xestións necesarias polo señor alcalde de Ferrol diante da Xunta de Galicia, Consellería de Sanidade e na Xerencia do Área Sanitaria de Ferrol. O señor alcalde ten que demandar solucións para repoñer o servicio de asistencia sanitaria nas mesmas condicións que se desenvolvía a actividade durante os últimos 70 anos. Señor alcalde, non só ten que transmitir as necesidades asistenciais da poboación a responsables da Consellería de Sanidade, ten que implicarse como lle demandamos os representantes veciñais das asociacións veciñais da Graña, a Cabana, Brión e Serantes, ademais da Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública de Ferrol, por ser de xusticia e lesionar gravemente os dereitos dos cidadáns a recibir unha prestación sanitaria digna do seu entorno. Non se pode utilizar o cumprimento dunha sentencia xudicial para pechar a consulta. Esta sentencia se produce por un erro administrativo do Servicio Galego de Saúde na oferta de 2006 e logo por non presentarse no contencioso, dándolle a razón ao médico por silencio administrativo. Este erro administrativo provoca que se lle peche consultorio a 800 pacientes da zona. Nós non somos culpables de dito error. Levamos 15 días pechados no consultorio. Estamos cansos, pero con moitos folgos todavía para continuar con dito peche. Quero dar as gracias de forma especial a todos os nosos velliños e velliñas que acuden a diario a secundar o peche. Tamén agradecer as mostras de apoio das asociacións veciñais e permitidme que agradezca dunha forma especial á Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública, a cal nos acompaña durante todos estes días. Hoxe, fai escasos minutos, no Parlamento de Galicia foi rexeitada polos votos do Partido Popular unha iniciativa moción presentada polo PSOE e apoiada polo Bloque, que pedía a restitución do médico na Graña. O PP di que van a ter mellor atención agora que se pecha un servicio básico para a poboación. Moitas gracias, veciños e veciñas de Ferrolterra. Continuaremos pechados hasta que o corpo aguante e non nos moverán hasta conquerir reverter esta injusticia e que se repoña o que por justicia nos corresponde. Mañá faremos entrega dun escrito na sede do Valedor do Pobo en Santiago. Graciñas a todos.